Chámame Dioni, son adestrador ou intento ser adestrador de balonmán. A miña relación co balonmán pois comezou con 8 anos no Colegio Chouzo de Vigo e continuou como xogador no Sárdoma e no Santa Cristina. Se teño que escoller entre adestrador ou xogador, pois quedome con adestrador. Os motivos, sobre todo, pois que implica tes a posibilidade de axudar a máis xente, de influir en máis xente, non só de formar xogadores, sino de intentar formar persoas, e tes que adquirir unha serie de coñecementos que como xogador non fai tanta falta. Entonces, aparte, eu penso que tamén ten bastante que ver que dende pequeno tiven unhas referencias en Galicia, tales como Gerardo Méndez, que descanse en paz, como Jorge Valcárcel, igualmente, como Fran Teixeira, a nivel nacional, pois como Juan de Dios ou Valero Rivera. Entonces, eses referentes non os tiven tanto no tema xogadores. A decisión de sair da terra, pois, máis que nada debes a un pouco ter interés en ter experiencias vitais, coñecer outros balonmáns, outro tipo de xente, outro tipo de sociedade. Por suerte, tiven esa posibilidade, estiven en bastantes sitios. Bueno, o meu mellor momento como adestrador penso que porque cada día intentamos aprender máis e cada día un intenta mellorar. A nivel, digamos, logros deportivos, pois o que máis cariño lle teño foron as 2 temporadas no Camariñas que conseguimos, gracias aos rapaces, gracias aos xogadores sempre, pois conseguimos de intentar loitar por non descender a conseguir o título autonómico e ascender a Primeira Nacional. Foi un reto, foi complicado en algunhas ocasións, pero foi un tema precioso. O sea, eso foi algo que unha comunión do equipo co pobo moi bonita. Canto a mediáticamente, a repercusión, quizáis o éxito máis importante, pois foi acadar a medalla de oro ca selección de Costa Rica nos Xogos Centroamericanos ante 5.000 persoas ou por aí, porque ali tivo moita repercusión, e sobre todo o impulso que contribuín a darlle ao balonmán no país, non? Un aumento de practicantes e demais. Nos clubes onde he estado máis identificado, pois en case todos, desde Lalín, Ibiza, Camariñas, Arona, Costa Rica. Quizáis teña un poquinho máis de identificación que Camariñas pola forma de ser da xente e demais. E agora no Arona, pois polo a gusto que se está traballando aquí, non? Pola, digamos, tranquilidade e polo apoio que un ten. O xogador que me gustaría adestrar, pois, seguramente Vítor Vigo. Por qué? Porque algunhas veces vivo adestrar cando nos períodos estivais ou períodos de paróns nos seus equipos e algún día vivo a compartir pista co equipo de Camariñas. A verdade é que daba gusto adestrar un rapaz así. Respecto se son supersticioso, pois non moito. Solo, bueno, ou sí, non sei, depende como se mire. A roupa, hai veces que un partido sae bo con X roupa, máis antes, non? Pois intentaba repetir a mesma roupa o seguinte partido para que saíra todo igual. Pero, bueno, a veces pódese, a veces non se pode, tampouco é unha cousa que teña aí non sei, moi presente. Un soño, pois evidentemente que a que está caendo é sair dista, sair da mellor forma posible, que se arregle a situación e que os nosos maiores pois deixen de caer. En canto ao deporte, pois
un soño que tiña era participar nun proceso olímpico e cumplino, e o meu soño é que os rapaces cos que traballo saian boas persoas, sean con espírito de deportista, xa non en títulos ou en consecución de chegar a Sobal ou chegar a Iberdrola, pero sí polo menos que sean boas persoas e que o balonmán lles axude na súa vida personal. Un abrazo e quédate na casa.